A mostra colectiva de mulleres artistas chega por segundo ano a Ribeira. Serán alrededor de 30 pezas que se expoñerán no Centro Cultural Lustre Rivas entre o 7 de marzo e o 9 de abril. A mostra das mulleres celebrarase por segunda vez no Concello de Ribeira. Seleccionaránse un total de 30 obras para incluílas nunha exposición colectiva que se inaugurará no mes de marzo. Repítese ademais o obxectivo de reivindicar o papel das mulleres que sacrificaron a súa carreira artística para coidar da familia, como a ribeirense Carmina Romero. As obras do ano pasado poden apreciarse no libro Empoderarte. Fixemos con elo este libro, vale? É un libro en formato cadrado, na que esta é a obra de Carmina, en concreto, con ela inaugurouse a exposición, e a verdade que din contactado co seu fillo, cun dos seus fillos, e foi un placer coñecelo, non? E ademais, pois poder así facerlle pois esa exposición que ela non tivo, non? Pois nada, simplemente nesta exposición, pois as mulleres que participaron puideron aportar as súas pezas, tanto fotográficas como de gravado, pintura ou de escultura, do que elas quixeran, e aportar un texto reflexivo sobre este tema, un poema, tanto propio ou de algo que lles inspirara. A exposición inaugurarase o 7 de marzo e manterase ata o 9 de abril no Centro Cultural Lustre Rivas. O número de obras dependerá do tamaño das mesmas, pero rondará os 30 exemplares. É unha exposición que se vai inaugurar o 7 de marzo, un venres, e vai estar no Lustres Rivas ata o 9 de abril, e calquera artista, xa vos digo, non creadora, pode participar, non é só obras pictóricas. Vai a ser un total de 30 participantes, porque, bueno, pois polo tamaño das instalacións, entre 30 e 35 participantes, dependendo dos tamaños da obra. O tamaño máximo das obras a presentar pois é de 1,20 metros por 1,20 metros, vale, por motivos de espazo, non é por outra cousa. Priorizarase a exposición de artistas que non participaron ou que non foron seleccionadas na anterior edición. Houve mulleres que quedaron fora, por tanto, animos a que se volvan a presentar a mesma obra ou diferente, xa que non estiveron na anterior edición. E, por suposto, as que xa expuxestes na anterior edición tamén estades convidadas con moito gusto, non? Porque supoño, quero pensar, non sei, que ao mellor, pois, si que queda, hai sitio e se pode, pero imos a priorizar, non? Obviamente, penso que é o xusto, pois aquelas persoas que quedaron fora no ano pasado, tamén para dar a coñecelas e que entre todas pois fagamos unha rede, non? Pois eso, coñezamos entre nós. O prazo de presentación das obras comezará o 30 de xaneiro e rematará o 14 de febreiro. Pódense enviar por medio de correo electrónico ou levándoas físicamente ás instalacións da Concellería de Cultura.